punto oitavo, moción do BNG en apoio ás persoas denunciadas por reclamaren a devolución do Pazo de Meirás. Voceiro nacionalista ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. O 30 de agosto de 2017, un grupo de activistas, sindicalistas, activistas sociais, integrantes de entidades que loitan no ámbito da memoria histórica, das asociacións culturais e demais, realizaron unha acción pacífica e simbólica ocupando a torre do Pazo de Meirás, despregando dúas faixas co obxectivo de reclamar, chamar a atención dos poderes públicos para reclamar a devolución das torres de Meirás, demandando das institucións públicas que realmente teñen capacidade para o facer, que abandonaran a pasividade e que actuasen para rescatar o Pazo e todo o patrimonio expoliado polo ditador Francisco Franco. Foi unha acción pacífica realizada nun día en que había visita pública ao BIC das Torres de Meirás, que durou en torno a 2 horas e que todas as persoas participantes abandonaron de xeito pacífico o entorno a requerimento e presenza dos axentes da Garda Civil sin ningún tipo de incidente nin de dano ao patrimonio do ben de interese cultural das Torres de Meirás. A ocupación que saltou a prensa internacional reactivou o debate social e político en torno á recuperación do Pazo e obrigou as institucións públicas a se manifestar e a actuar máis decididamente, ou cando menos comezar a facelo, segundo os casos. Mesmo o Partido Popular, que nunca manifestara ningún interese polo patrimonio expoliado polos Franco, tivo que asumir, aínda que fora formalmente no Parlamento de Galiza, o obxectivo de recuperar Meirás para o pobo galego. A Deputación da Coruña fixo unha posición unánime de toda a Corporación Provincial, avaladas por informes históricos e xurídicos, para poñer ás claras como esta propiedade chegou a ser detentada pola familia do dictador Francisco Franco, primeiramente por unha derivación de recursos públicos e máis tarde a través dun contrato fraudulento de compra-venda do Pazo á altura de 1941 que tivo en todo momento carácter de residencia oficial do xefe do Estado e non de residencia particular do señor Franco e a súa familia. No pasado mes, 19 destas persoas participantes nesta acción pacífica e de carácter simbólico tiveron coñecemento, por medio dunha notificación do xulgado da nosa cidade, de que foron denunciadas pola Fundación Nacional Francisco Franco, pola defunta Carmen Franco Polo e máis por José Cristóbal Martínez Bordiú Franco, neto do dictador. Os delictos que lles imputan esta xente é violación de morada, co agravante de violencia e intimidación que, segundo o Código Penal, ten prisión de 1 a 4 anos, delicto contra o honor con publicidade, penado entre 6 meses e 12 anos de cadea ou multa de 12 a 24 meses, danos en modalidade agravada con prisión de 1 a 3 anos e multa entre 12 e 24 meses e un delito de odio penado con prisión de ata 4 anos e multa de ata 12 meses. Todos os delitos polos que son acusados por unha fundación que realiza apoloxía do fascismo e da dictadura, pola defunta filla e polo neto do dictador, suman no mínimo 3 anos e 6 meses de cadea e poderían chegar até os 13 para cada unha destas persoas, alén dunha multa en cantidade ainda indeterminada. Polo tanto, poderían sumar en torno a 247 anos de cadea e medio millón de euros de multa, así aproximadamente. É unha denuncia que, desde o punto de vista político e xurídico, é unha barbaridade. Políticamente resulta ferinte que os bens expoliados polo dictador continúen nas mans da súa familia e non pasaran ao patrimonio público no remate da ditadura. A permanencia das propiedades na familia Franco simboliza magníficamente a continuidade das estruturas de poder real da dictadura nos ámbitos económicos, xudiciais, mediáticos e mesmo no político en moitos aspectos, herdadas polo réxime do 78 e que produciron unha democracia de moi baixa calidade na que, 40 anos despois, o Estado español continúa perseguindo a liberdade de expresión e encarcerando persoas por opinións e por ideas. Mais especialmente ferinte estas acusacións e esta demanda para as vítimas do franquismo non restituídas na súa dignidade individual e colectiva polo Estado. Estamos a falar de unha propiedade que se configura despois do golpe de Estado e por medio de compras ficticias, forzadas e forzosas, no mellor dos casos, e de como rescatar o Pazo de Meirás, rescatar a Casa Cornide, que foi no seu día Concello da Coruña, ou as estatuas do Pórtico da Gloria, é, nesa medida, unha medida de exixencia democrática e unha maneira de facer simbólicamente xustiza ás vítimas, directamente ás do espolio e a todas as demais no plano simbólico. E, polo tanto, efectivamente, é unha forma de restituir
a dignidade democrática, a dignidade colectiva e a memoria democrática. Mas, sobre todo, desde o punto de vista xurídico, denunciar por unha invasión demorada un día de visita aberta ao público non que hai ningún tipo de violencia, pois desde logo entendemos que non se sostén e resulta insultante mesmo que unha fundación que se dedica a facer apoloxía do fascismo sin repararse e declaralo públicamente desde que xestiona as visitas ás Torres de Meirás diga pois, que pretende exaltar a memoria do dictador e as súas opinións e actuacións que acusen esta xente, digo, pois dun delito de odio e atentado contra o honor a quen pacíficamente desenrola 15 metros de trapo para pedir a devolución do pazo ao público. Polo tanto, nos parece preocupante que unha fundación que non debera existir e que ningún outro Estado da Europa civilizada que pasou por réximes similares ao que tivo España até o 78 pasara, pois que se aproveita ademais de beneficiar o que foi, segundo remarcan todas as investigacións históricas e xurídicas, un botín de guerra e que lancen, no entanto, pois, acusacións desta magnitude. Polo tanto, por non estenderme máis, pedimos que o Concello acorde, non deixa de ser unha declaración institucional de algún xeito, apoiar a todas as persoas axuizadas ou citadas ante a xustiza do noso e ao xulgado do noso Concello por ocupar o pasado 30 de agosto mediante esa acción pacífica e simbólica as Torres de Meirás para reclamar a devolución, manifestar o rexeitamento a esta demanda interposta por estas 3 persoas físicas e xurídicas contra estas 19 persoas que participaron nesta ocupación simbólica e pacífica, acusadas de delitos de odio contra o honor, danos e violación de morada, condenar o uso do Pazo de Meirás por parte da Fundación Nacional Francisco Franco para facer apoloxía do réxime e de todo o que fixo, demandar ao goberno español que inicie xeito inmediato accións legais para revertir a propiedade de acordo co informe xurídico histórico elaborado a instancias da Deputación Provincial da Coruña e acordado por unanimidade do seu pleno para que a administración legitimada poida facer e recuperar como ben público o Pazo de Meirás roubado durante o réxime franquista e trasladar este acordo ao Goberno do Estado, ao Parlamento Galego e máis á Deputación Provincial da Coruña. Polo momento máis nada. Voceiro de Betanzos en Común. Bueno, nesta moción hai unhas partes ben diferenciadas. Unha cousa son os acordos que se piden a tomar e outra o texto no que se expresa as razóns polas que se piden esas cousas, o que ten e por qué. O que podemos estar de acordo que ao final que se pide, pedimos a devolución do Pazo de Meirás ao pobo galego, que é o que corresponde, xa nos temos expresado amplamente en outros plenos sobre o tema, non temos dúbidas, lóxicamente foi roubado aos galegos e galegas e debe ser devolto aos galegos e galegas e máis entendemos que sin coste que debe de tomarse iniciativas. O que bueno, na exposición de motivos sí que é verdade que son militantes nacionalistas, galegos, demócratas, non olvido, sindicalistas, pero estamos falando de xente ao final toda pertencente ao fin ao BNG. Así non é unha cousa, un acto feito pola Asociación da Memoria Histórica e entendemos que incluso é pretencioso a roubarse o feito de que o debate se veu a dar porque o BNG fixo isto. Anteriormente estaba o debate nas rúas, se estaba levando adiante en todos os estamentos, tanto do Estado como se falou a nivel internacional e xa non digo a nivel local, comarcal ou galego, se levaba falado moito, largo e tendido e foi a Asociación da Memoria Histórica unha das que tamén empuxou por ese tema porque, bueno, por coñecemento saído e ten habido debates longos sobre o tema e se ten actuado que sí se valora positivamente desde este grupo e se ve interesante, bon, o feito do empuxón que lle diu a Diputación da Coruña este tema que ao final acabou levándose ao debate no Parlamento Galego, valoramos positivamente eso, pero digamos que aquí hai un componente partidista e a roubarse naquel momento o feito de ter a presencia de que o BNG estaba ali, eso víamolo claro, nós e calquera, respetando profundamente a militancia dese partido histórico e entendendo o porqué e incluso o propio feito, é complicado, claro, hasta que lees os acordos, que os acordos son aceptables. Os acordos son plenamente aceptables, pero
con todos os respetos, a veces habría que, e digo con todos os respetos porque non quero que se malinterprete, porque dentro desta xente hai, incluso se me vou ao personal, hai conocidos amigos, xente cercana. Vamos a ver, hai que valorar todo, e valorando todo nos vamos a valorar simplemente os acordos cos que estamos de acordo, e creemos que é exagerado o que se está facendo a esta xente, é exagerado, máis alá de invasión dunha propiedade privada, que sexa ou non, poñémonos aí ao dereito de se é pública ou tiña que estar aberta, ese é outro tema. Invadir unha propiedade privada non fixeron mal algún e se están aplicando termos brutais. E a máis quen fai a denuncia, con total e absoluto desprecio que podemos sentir con todos os respetos hacia a asociación a Fundación Francisco Franco e a toda esta xénero de xente que anda ao redor dela e que se dedica a estas, con perdón, tonterías, e me refiro aos que fai a Asociación Francisco Franco, non aos que fai o BNG, que repito, que entendo a acción e podo respetala, pero como algo partidista. Simplemente era esa aclaración, que lees os acordos, e os acordos podemos chegar a estar de acordo, como digo outro, con eles, pero, bueno, que a redacción a veces se pide un pouco máis de... E máis sabendo que todos aquí coñecemos o trasfondo e o que se leva debatido desto antes de que se colgara a bandeira coa que temos total respeto e a reivindicación que compartimos totalmente. Simplemente quería aclarar eso porque me ardía un pouquinho, nada máis. Voceiro de Betanzos Novo. Ben, concordamos con todos os puntos da moción do primeiro ao quinto. Pasou o que pasou e non deixou de ser un acto pacífico para expresar unha posición compartida por moitas persoas. O que están expostos a estas persoas parecenos unha barbaridade, 247 anos e medio millón de euros entre 19 persoas. Estamos todos, hai tramas corruptas que lles piden menos condea que a eles, non? Parécenos que recuperar o Pazo de Meirás é un fin de xusticia social, e o que notamos en falta na moción é citar tamén o Concello de Sada, a administración que está tamén moi activa nesta loita por un motivo partidista. Aínda que esta moción, teña 19 protagonistas que teñen todo o noso apoio, ou igual que a moción. Nada máis e moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Gracias, señora voceira, alcaldesa. perdoe. Ben, en primeiro lugar, expresamos o apoio á ocupación pacífica do Pazo de Meirás e o rexeitamento á demanda por dita ocupación. En segundo lugar, en resposta aos acordos plantexados polo Bloque Nacionalista Galego, o Grupo Popular ten a ben presentar unha emenda transaccional que foi aprobada recentemente polo Parlamento de Galicia e que o meu compañeiro pasará a repartir agora. Gracias. Leo a emenda. Ben, o Pleno do Concello de Betanzos. Primeiro, adírese aos acordos adoptados polo Parlamento de Galicia nos que se declara a súa vontade de que a recuperación do Pazo de Meirás para o patrimonio público non implique un novo custo para o pobo de Galicia. Segundo, insta a Administración Xeral do Estado a que realice as accións legais as que fai referencia na súa conclusión final o informe da Comisión de Expertos nomeados pola Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria co obxecto de reintegrar a propiedade das torres ou Pazo de Meirás ao ámbito dos bens de dominio público da Administración Xeral do Estado. E terceiro e último, insta a Xunta de Galicia, en canto sexa exercitada esa acción legal, a incorporarse ao proceso civil como coadxuvante adhesiva. Nada máis. Voceiro socialista, ten a palabra.
da maneira que se manifestou por parte de algúns voceiros en canto a matices, en canto ás persoas que participaron ese día no Pazo de Meirás, vamos, creo que é irrelevante ao marxen de que poidas querer ou tomar máis ou menos partido. Creo que unha das frases que se manifesta na exposición de motivos que é o mundo ao revés, desde o Grupo Socialista evidentemente estamos convencidos de que é o mundo ao revés. Logo, o feito de que grupos se poidan ou se queran atribuir máis ou menos acción en este apartado, bueno, pues cada grupo actúa e defende a súa postura, pero creemos que eso é un matiz, pero a relevancia do fondo é o acto concreto. Entón, desde o Grupo Socialista manifestamos o apoio total aos acordos que se propoñen nesta moción ás víctimas da dictadura e a necesidade de que desde as administracións se apoie a recuperación dos desaparecidos nas fosas comuns e a ilegalización da fundación ou a calquera organización que faga apoloxía do fascismo. Creemos que eso é o que desde as partes democráticas, desde as corporacións municipais, as diputacións provinciais, ou ben o Parlamento de Galicia, e esperemos que por parte tamén do Goberno da Nación, se é quen lle corresponde, tomar unha iniciativa de cara á recuperación do Pazo de Meirás ou de outras propiedades que estén nunhas situacións similares, debemos apoiar calquera proposta que vaya encauzada hacia isto. A dictaduras e os fascismos son terribles plagas que asolaron Europa, que provocaron milleiros de mortos e que en España, a pesar de que no seu momento tivemos unha transición que foi considerada, de algún modo, unha transición modélica, vemos co paso do tempo que realmente hai moitas lagunas nas que unha parte da sociedade, a parte liberal, a parte democrática, a parte republicana, estamos afectados e que non somos capaces a pechar esta ferida. Non sabemos se se logrará algún día, pero calqueira apoio que vaya con este sentido, desde logo polo Grupo Socialista, vai a ser apoiada, ao marxen de, logo, cuestións, como se falou, de matices que poidan ser máis ou menos tidos en conta ou considerados a hora de as manifestacións por parte dos distintos voceiros. Nada máis. Voceiro nacionalista ten a palabra. Ben, en primeiro lugar, e por puntualizar algunha cousa que se dixo, despregamento desa faixa nas Torres de Meirás o 30 de agosto do ano pasado non foi un acto do Bloque, non foi un acto que convocou o Bloque, e o BNG non tivo nada a ver como organización iso, con independencia de que algunha das persoas que a título particular ali acudiron estivera, ou sexa, compañeiro militante do Bloque Nacionalista Galego. Ali había un lote de persoas a título individual, cada unha de seu pai e de súa nai, cada unha con 50, un ou ningún carné no seu peto, e libre e soberanamente compareceu ali para reclamar algo que é de xustiza e que vamos moi tarde. A moción non vai de que sexan nacionalistas ou non. A moción no fondo vai desa famosa homilia do reverendo Martin Niemöller. Primeiro viñeron polos xudeus, non me movín porque non era xudeu. Despois viñeron polos comunistas, non me movín porque era comunista. Logo polos sindicalistas e tampouco me movín que non era sindicalista, e agora veñen por mí. E non hai quen salga a defenderme a min. Eso é do que vai esta moción. Esta moción vai de dignidade dun pobo que reclama que se volva o que se roubou. Esta moción vai de reparación ás vítimas, decía na primeira intervención. En primeiro lugar, inmaterialmente, as que padeceron o expolio nas súas propias carnes para comprar daquela maneira e regalar as Torres de Meirás ao dictador, entre elas e entre moitas outras funcionarias desta casa, entre outras moitas, veciños, para a súa desgraza, das Torres de Meirás e demais, e esta moción no fondo vai dunha cuestión simple, elemental, básica e fulcral, que é unha mínima calidade democrática para construir unha democracia de calidade nun Estado que ten moitos tabús, non? E no fondo, esta moción é consecuencia de tocar precisamente por o dedo na chaga nun deses tabús, por pisar o callo máis doente do Estado español, por poñer o dedo na chaga dos pactos da transición que facilitaron, entre outras moitas cousas, esta situación que perdura a día de hoxe, o ter patrimonio público ocupado
e pretender facer negocio a conta del aínda 40 anos despois, non? É intolerable en calquera democracia, non existe, dicía antes, nada parecido á Fundación Francisco Franco en Portugal, en Italia, en Alemanha, en Austria, en ningún país que tivo unha dictadura totalitaria ou autoritaria como esa non hai unha fundación dedicada á honra pública do dictador, e menos que perciba fondos públicos e que fai apoloxía do fascismo coa beizón ou a anuencia de quen ten que controlar o réxime de visitas de Meirás, neste caso a Xunta, ou coa anuencia dos poderes que tiñan que facer revertir esta situación ao dominio público, como ten posto de manifesto a Xunta por a devolución do Pazo de Meirás, da que este Concello fai parte, estudos históricos, como que documenta todo o espolio do Pazo de Meirás, estudos xurídicos como que encargou a Xunta por devolución, ou os que saliron da propia Xunta de Galiza. Esa cuestión, entón, sinceramente, a emenda que presenta o Partido Popular ten en común cos acordos que planteamos en que fala das Torres de Meirás, mas non ten nada a ver co problema de dignidade, de reparación e de calidade democrática que nós propomos abordar e sobre o que propomos que se manifesta a corporación no día de hoxe, e nese sentido, vamos a rexeitar ou non admitir, e agradecemos o voto favorable de quen se manifestou. Supoño que xa saben que o colectivo 19 de Meirás ten convocado para este venres unha concentración diante dos xulgados de Betanzos porque teñen que pasar a declarar e, ali nos veremos. Mas nada, moitas gracias. Voceiro de Betanzos en Común. Señora alcaldesa, ten a ver con isto, pero non ten a ver. Quere dicir, me alegro das palabras do portavoz socialista cando dixo que a transición se fixo, pero que o mellor non se fixo todo o ben que se debía facer. E digo porque eso xa é un avance que respecto a que aquí hai a sacrosanta transición e a sacrosanta constitución que son intocables, e é verdad, e está demostrado que hai cousas que quedaron no aire e agora, por desgracia, se teñen que tocar moitos anos despois, léase o Val dos Caídos ou léase este tema do Pazo de Meirás e temas así que, a pesar de que moitos pensan que todo se falou naquela primeira paso da transición, había moitos pasos despois que, por medo ou polo que fora, intereses máis alá, non se seguiron dando e parece que naquel momento se amañou todo. Este é un dos problemas que ven e é o feito de que hai unha familia millonaria que é a descendente dun dictador, con todos os respetos persoales que me pode ter, que eles non terán culpa, entre comillas, do que fixo o seu pai ou avó, sí que non pode ser que agora mesmo estén disfrutando dun patrimonio que tiña que ser de todos os galegos e galegas, nada máis. Voceiro de Betanzos non. Ben, nós xa dixemos que íamos a apoiar a moción tal como estaba, o documento que nos echou co Partido Popular tamén o apoiamos fora ou non fora, e nada máis. Voceira Popular. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, dado que a nosa emenda non foi admitida, o noso voto será abstención. Gracias. Voceiro Socialista. Ben, pois que se someta a votación a moción tal e como foi presentada a este pleno. Sométese a votación o punto 8º, moción do BNG en apoio ás persoas denunciadas por reclamaren a devolución do Pazo de Meirás. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobada a moción cos votos a favor do Grupo Nacionalista, Betanzos en Común, Betanzos Novo e o Grupo Socialista e a abstención do Grupo Popular. Punto seguinte.